O pasado domingo 2 de xuño, o pabillón municipal do Concello de Chantada acolleu a primeira fase provincial de niveis de Lugo que organizaban as Escolas Deportivas de Chantada xunto coa Federación Galega de Patinaxe. Estas probas eran individuais e todas as participantes estaban divididas en 4 niveis. No primeiro nivel participaron 18 rapazas, 11 delas das Escolas Deportivas Chantadinas. Desas 11 nenas pasaron a proba 9 rapazas: Sara Vázquez, Uxía Moure, Alba Carballo, Ana Varela, Iria Dieguez, Raquel Francis, Iria Montes, Julia Vázquez e Vera Abad. Xa no nivel 2, das 12 participantes, 5 eran chantadinas, superando a proba 3 delas: Raquel Arias, Rocío González e Paula Recarei. Nos niveis 3 e 4 participaron 2 rapazas chantadinas en cada un deles, non superando a proba ningunha delas. Uns resultados satisfactorios en xeral para as escolas deportivas chantadinas, que agardamos sigan colleitando moitos éxitos en todas as competicións nas que participen. Deixámolos con algunhas imaxes dos exercicios das rapazas.